As mesas de mesturas. Para poder montar a nosa radio escolar, o primeiro que imos precisar é unha mesa de mesturas. Nesta imaxe podedes ver dous tipos de mesas, atendendo a conexión que estas teñen co ordenador, as USB e as audio. As mesas USB son as máis recomendadas para usar na radio escolar, son modernas e cómodas. A mesa da esquerda, como podedes ver, é de tipo USB e conéctase ao ordenador dende a saída USB da mesa ao porto USB do ordenador. En canto ás mesas con saída de audio, aquí podedes ver dous tipos, chamanse así porque se conectan a través dun cable de audio ao ordenador. No caso de ter que empregar unha destas, enchufaremos un cable de audio na saída xeral da mesa chamada Main Out. Ese cable, no caso dos portátiles, irá conectado á entrada do micrófono da tarxeta de son do noso ordenador, tal e como vedes na imaxe. Se se trata dun ordenador portátil moderno que só ten unha saída, por exemplo, os ordenadores a balar da Xunta, empregaremos un cable como o da imaxe, que permite dispor de dous conectores, un para o micrófono e outro para os auriculares. Se traballades cun PC, a tarxeta de son adoita ter neles a entrada de micro. Diferénciase porque está coloreada de vermello ou ten unha icona dun micrófono como a que podedes ver na imaxe. Ademais de todo isto, tedes que ter en conta que para a nosa radio escolar será determinante o número de entradas de micrófono da mesa que usemos. Así, como vedes na imaxe, a mesa pequena conta con 2 entradas de micrófono, a mesa mediana tería 4 e a máis grande sumaría 6. Para unha radio escolar deberíamos contar alo menos con 5 entradas de micrófono, unha para a persoa que traballa na mesa de control e outras 4 para a mesa do faladoiro. Como vedes na pantalla, cada canle que se sinala ten os seus propios controladores. O que máis nos vai a interesar é o controlador de volume. No caso de algunhas mesas como estas, dispoñemos dun botón de mute, silencio, que sirve para acender ou apagar esa canle. Tamén temos que prestar atención ao controlador denominado Gain, ganancia, que nesta mesa é de cor branca. Este permite, de algún xeito, darlle forza ao volume de cada canle na nosa mesa. No vídeo número 7 veremos como temos que configuralos. Ao longo da canle hai outros controladores que nos interesarán menos, como no caso desta mesa, o controlador negro, para balancear o son da esquerda á dereita. O laranxa, presente naquelas mesas que conten con efectos especiais, o vermello para poñer un monitor auxiliar e os azuis escuro, que funcionan como ecualizador. Ademais das canles de micrófono, existen canles de audio estéreo que nos permitirán conectar un reproductor de música á nosa mesa de mesturas. Por último, comentaremos que para a radio escolar son máis interesantes as mesas de mesturas que contan con reguladores de volume deslizantes fronte aquelas que os teñen de roda.